Benvidos a Navarrete. En realidade estamos en Dunglow, en Irlanda. Que en irlandés é moi diferente. Vamos coñecer Navarrete. Anclojanlía. No Navarrete irlandés todos os cartéis están en irlandés. Vamos tamén cartéis en galego. A Garda Civil. Cabalos de Navarrete. Bye bye. Horses. C-A-D. Aquí os bares molan. Apuntamento irlandés. O ideal sería dicir Danlaw. Non imos volver a gravar a principio, pero é Danlaw. Pero que che é dicir eu, muller? Por que estamos aquí? Pois resulta que o Digo eu é finalista nuns premios no Festival Celtic Media. E demos unha charla contándolles que é o Digo eu. É todo en inglés. Pero non imos falar de nós, imos falar de Navarrete. Vamos! Aquí as casas son preciosas. Nós dormimos no mellor barrio de Navarrete. Que limpeza, que armonía. Aquí voume xubilar eu. Coidado, peóns, porque aquí os coches van do revés. En Navarrete, mirades a inseguridade que hai que darlles igual todo. Eu podería perfectamente agora entrar nesta casa. Ninguén me impide, porque aquí confían, son boa xente. Pois xa chegamos á nosa casa de Navarrete. Como vedes, é tan seguro que podes abrir sen chave. Vide a Irlanda se podedes, vide a Danlaw, vide a Anclojanlía. Ya está, no? Chao.